O suposto causante do accidente se lle atribúe un delito de homicidio por imprudencia grave e outro contra a seguridade viaria. Ademais, xa se lle retirou o carné de conducir e se inmovilizou o seu vehículo. Despois de estar retido durante horas nos calabozos da comandancia da Garda Civil de Pontevedra, foi posto en liberdade pendente de pasar a disposición judicial nos xulgados de Caldas. Trátase dun varón duns 27 anos veciño da cidade de Pontevedra. Supostamente é o causante do sinistro no que unha muller perdeu a vida e outro home quedou ferido de gravidade. O presunto responsable dos feitos cuadriplicaba a taxa de alcohol permitida, de 1,02 no primeiro test que se lle practicou e 1,01 no segundo. A taxa máxima permitida para conducir é de 0,25. Os feitos tiveron lugar na noite do pasado sábado. Ocorreu na autoestrada do Atlántico en Barro. O vehículo no que viaxaban as víctimas accedía a P9 dende o nó de Curro e foi alcanzado por detrás por outro turismo. Segundo os servizos de emerxencia, o golpe foi brutal. O primeiro dos vehículos deu varias voltas de campa, chocou contra sinais da estrada e acabou saindo da vía. O menor de 12 anos que viaxaba na parte de atrás do coche puido sair polo seu propio pé. Os seus pais tiveron que ser escarcerados. A nai morreu a consecuencia do impacto. Tiña 52 anos, era de orixe italiana, pero residía no concello de Tui. O pai, de 43 anos, resultou ferido grave e foi trasladado ao Hospital Domínguez de Pontevedra.